Ola, Maruxa, que tal? Ai, Jesús. Mal, miña neniña, moi mal. Hoxe en 2 horas cae tormenta. E como o sabes? O peroné non che falla. Desde outubro do 84 hai ese día. Voaron tellados. Aquí non che nos fan falta pepés desas. Aquí nos sentimos que vai pasar. Ai, Maruxa, que tes? Andan baixas as presións, ven o aire do Atlántico. Pero se no móvil pon que vai a facer bo día. Va, eso será en Madrid. Mira que rápido van as formigas. Iso que chove seguro. E se van lentas? Se van lentas. Piche que nervios tocan. Xa está escoitando os tronos. Igual ten fame. Fame teño eu no ladro. A 5. Das 5:20 non pasa. Ven a tormenta. Pero iso non o sabe nin Pemán. Bueno, pero o Pemán ten satélites. Eu teño este xeonllo. Xa cheira a mollado. Pero se aínda non chove. Ves? Marcho, que esta auga non molla, pero xa mancha. Vaites, pois sí que tiña razón. Esta Maruxa como sabe?